Estas son fotos da presentación de hoxe en Monforte de Lemos, onde o vicepresidente da Deputación de Lugo, o nacionalista Antonio Veiga, xunto ao alcalde de Monforte de Lemos, Severino Rodríguez, estivo no centro do viño monfortino para presentar, diante de preto de 40 axentes turísticos e hostaleiros da Ribeira Sacra, a nova iniciativa web ca que o área de turismo da Deputación de Lugo vai realizar as súas accións de promoción do turismo lucense. Antonio Veiga informou do que o novo espazo web se abrirá o 11 de xaneiro, xa que ata daquela é preciso que o sector turístico se implique e propoña as súas ofertas á Deputación de Lugo para situalas na web, onde a nosa provincia queda dividida en 4 zonas que serían a Mariña, Lugo e a Terra Chá, Ancares, Caurel e a Ribeira Sacra. Polas características do territorio e polas similitudes das comarcas ou máis ben pola inclusión de algún concello nalgún xeo destino. Dende a vicepresidencia creen que quizás a división non sexa totalmente correcta, pero prefiren traballar coas mesmas que a Xunta de Galicia para non crear confusións e ter un criterio unificado na procura de destinos turísticos. Tal e como explicou Antonio Veiga, a Ribeira Sacra é un dos destinos turísticos máis e mellor organizados e ten unhas potencialidades inmensas, xa que arredor da cultura do viño e da paisaxe, a Ribeira Sacra foi capaz de organizar unha oferta turística que máis que camas ofrece emocións e experiencias.